Este ano nos Seipas Covas Meaño cruzamos o Atlántico para chegar a América. Hola, somos Nacho, Bernardo, Hugo e Rui. E queremos invitarvos ao noso PDI chamado Cruzamos o 4 de xuño ás 11 da mañá no patio do colexio. E coñeceredes moitos proxectos como Estados Unidos, Patagonia e Brasil e moitas cousas máis. Queremos convidarvos a todos e a todas. Queremos invitarvos con moita ilusión nas Seipas Covas Meaños. Vémonos o 4 de xuño ás 11 da mañá. Non faltedes!